Bueno, non solamente nos aproveitamentos forestais, que lógicamente son unha parte importante, porque, bueno, os recursos tanto madeireiros como a resina, etcétera, etcétera, ao estar certificados, bueno, o seu valor incrementase no mercado, temos maior competitividade con outros tipos de madeiras ou de recursos que non están certificados, neste caso, bueno, pois, o estar certificado implícanos esa mellora. Pero aparte tamén no ámbito social, no ámbito da conservación, do medio ambiente, de toda esta cultura que temos de coidar o monte, é importante que haba criterios sostibles, neste caso, bueno, pues, certificados, como dixen antes, baixo o criterio, pues, F.